Esta generosísima panorámica que tanto te agradezo e ido así todo ilustrando con poemas da Falsa Autónoma, porque tamén é o libro máis recente que teñolle moito cariño, non? Alguén dixo que os libros son como os fillos, pero para min os libros tamén son un pouco como as parellas, que a que máis te identificas é a última, non? Entón, pues, eu estou así como contenta con a Falsa Autónoma. E entón comparto con vos o poema que abre o libro e que di: soñei con 100.000 euros. Eran unha esfera de luz pairando, eran ábreme a porta, manto, carabela, eran talento en aire irradiándose en un xesto. 100.000 euros calados, luminiscentes. Soñei cunha capa de pombas quietas e o seu prácido amor como regazos e o meu corpo unha diana pura. 100.000 euros. Absorbíano todo, os seus lumens de paz, cada bulto desaparecendo, lambendo a silueta de todos os trazos invisibles, arrolándome. Soñei coa súa luz, serena e branca, e o xeito en que non eles, senón a estampa omnipresente e febril dos 100.000 euros, os seus propios 12 rayos dun modo silandeiro, milímetro a milímetro, ían a facendo desaparecer. Para rematar, xa que falábamos de traballo e de traballo cultural, un dos poemas que tematiza isto en A Falsa Autónoma e que leva por título Ofrécese. Con el me despido e dou vos as grazas por esta atención tan cariñosa no medio dunha xornada tan estimulante e con tantas actividades por facer. Ofrécese. Recito de memoria o meu sereno amor por 300 euros. Teño tamén miraxes, consignas e alegoría. Podo conxugar os verbos que unxen a experiencia, dicir en alto as avalanchas con charm e compostura. Vendo lava lingüística por un prezo razoable. Purgas, pistas, acicate, o tintín dunha boa frase gurgullando entre as costelas. Non me dea apura nada, señor, non disimule. Branco sobre negro, ben máis do que o contrario. Deglute dúas, señora, ata 3 veces ao día, a mesma boca que impugna a trama da indixencia. Podo recitarlles case de corrido a ceifa e o pozo ata abrir un boquete. Ou fronte a este auditorio, confesar que andaría a túa espiña dorsal aínda máis do que a penor. Prostitúese a forza que actúa a moenda. Podo expir o meu xaxún aquí en minuto e medio, pero así se sela o pacto. Para vos, o estremecimento, e para min a moeda.